a idea era representar a Santa Miña xoven e xa resucitada, gloriosa, no ceo. Para min, ningún santo é feo, todo o contrario. Estamos con el padre José Luis, párroco de Brión. Muy buena, José Luis, gracias por atendernos. Buen día. Bueno, ¿cómo está yendo esta Romaría de Santa Miña 2024? A ver, ¿cómo está bueno, yendo? Pois está indo bastante ben. Hoxe xa estamos no día seguinte da festa, que é o 27 de setembro. Levamos, xusto onte fixo 156 anos que se celebrou aquí na capela que está ás miñas espaldas por primeira vez a misa. Santa Miña nese momento levaba 20 anos, pero estaba na igrexa parroquial arriba, levaba 20 anos aquí xa. Pero o 27 de setembro de 1868 chegaron aquí por primeira vez as reliquias de Santa Miña e ese mismo día lle fixeron un gran sermón predicado polo párroco de Ames daquela época e unha solemne eucaristía con asistencia de moita xente. Hoxe, sobre todo onte, pero hoxe tamén, nos sumámonos a esa ringleira incontable de romeiros que este máis de medio século e medio de historia levan vindo ata aquí. Restos que viñan de Cádiz. Sí, bueno, historia, ¿no? Realmente os restos mortais de Santa Miña chegaron das catacumbas de Roma. ¿Sí? Foron un regalo dun obispo que era de Orihuela Alicante, que lle regalou a un amigo seu cousas da historia no século XIX, cando o Papa autoriza as excavacións en varias zonas de Roma con catacumbas, Domitila, San Calisto, Santa Inés, que son as de Santa Miña. Ao recoller os restos mortais de Santa Miña regálallas a un amigo seu a modo de tesouro, de reliquias importantes e tal, e este a súa vez regálallas a outro amigo seu e chegan a Cádiz, onde botan ali, non recordo exactamente, pero probablemente uns 40 anos, todo no século XIX. E este despois regálallas a un criado, sirvente, empregado seu, que era daqui de Brión, de apellido Tobío. Este é o que finalmente as trae aquí ao seu pobo. Teño que falarlle de esa nova imaxe, non sei se eso esta nova imaxe de Santa Miña, ou polo menos unha imaxe descoñecida de Santa Miña de un tempo a esta parte, que está causando sensación, cando menos. Bueno, vamos a ver. Vou a contar brevemente a historia desta doación, que foi unha doación ao santuario, dunha nova imaxe de Santa Miña. Lóxicamente, a imaxe que ocupa o retablo baldaquino desta capela é a principal, porque esa realmente non é unha imaxe de Santa Miña ao uso, sino que son as reliquias de Santa Miña. Nese corpo de cera que vemos nese sepulcro, feito polo arquitecto, polo escultor compostelán Pedre, a principios do século XX, no ano 1905. O ano pasado, estando na celebración da Romaría de Santa Miña, estando aí no campo, achegáronse uns nenos de aquí do lado de Bertamiráns e comentáronme, os nenos de Bertamiráns todos me chaman cura, ou moitos chamanme cura directamente. Entonces, cura, onde está Santa Miña? Entonces, claro, eu dixenlles, mira, aquí non está, estábamos na horta de Santa Miña, está na capela ali. Entonces, un neno dixo, pero esa está seria, está triste. E entonces eu pensei, bueno, pois ten razón o neno, está seria, está triste. Entón expliqueille, no, Santa Miña non está nin seria nin triste. Santa Miña está alegre, moi contenta e está no ceo. O que temos aí é un corvo que representa a Santa Miña, pero realmente Santa Miña, os santos non están tristes, nin son cariacontecidos, así con caras largas, nin nada deso, todo o contrario, os santos son alegres, son entusiastas, os seguidores dos cristiáns non seguimos a santos tristes, que serían tristes santos, ao contrario. Pero quedeime co que a veces os nenos teñen tamén expresións importantes que nos axudan aos maiores a purificar a nosa fe. E dicen, bueno, pois efectivamente. E unha persona que estaba escoitando esta conversa miña cos nenos, ao rematar, cando eu acabei cos nenos, achegouse e dixome, mire, e contoume unha problemática que tivera na súa familia de saúde con unha persoa moi querida para el, moi querida para el. E non quero decir así o parentesco para evitar, porque me pediu encarecidamente que non o diga, non? Pero un problema serio de saúde, cunha operación quirúrxica moi delicada, grave e con moito risco, con unha recuperación tamén complexa e moi incerta, e que, bueno, que el, nunha circunstancia moi concreta, contoume que pasara as horas máis duras da súa vida na UCI do hospital, ás portas do quirófano. E entonces que nesos momentos que se acordou de Santa Miña. E entonces díxome que estaba disposto a se eu quería, a pagar unha imaxe de Santa Miña para que estuvera só no campo da festa durante os días da Romaría, e como a persoa da que falábamos en cuestión era unha rapaza nova de idade parecida a de Santa Miña cando morre, 15 anos,
pois que representara a Santa Miña con esa idade. O escultor, como todos os artistas, teñen que ter liberdade para poder traballar, para poder expresarse, e a única condición que eu lle puxen é que fora unha imaxe que transmitise ledicia. Non sei se o logrou ou non, ao mesmo tempo que transmitise inocencia e ao mesmo tempo que transmitise a pureza dunha nena de 15 anos, non? A orixinalidade, a autenticidade, unha persoa que se está abrindo a vida con 15 anos e que todo o mundo está por diante, para que os demais poidamos captar tamén a intención e a ledicia que se esconde detrás da fermosa entrega de Santa Miña. Por outro lado, no himno de Santa Miña cantámoslle "Válenos, nena fermosa, ti que vives xa no ceo". Entón a idea última era representar a Santa Miña nesa idade, pero no ceo, gloriosa, resucitada. Por eso vai de blanco, e bueno, no sepulcro tamén está de blanco. O vestido de feito é similar ao do sepulcro, solo que de agora, claro, e con menos bordados, é sinxelo. Pero a idea era representar a Santa Miña xoven e xa resucitada, gloriosa, no ceo. E entón eu pedinlle, por favor, que fora unha imaxe alegre, que sonreíra, que fora unha imaxe que transmitise ganas de vivir, optimismo, ilusión, etc. Lóxicamente os artistas pois consiguen, ao meu modo de ver, conseguiuno perfectamente, e lóxicamente de gustos pois todos temos os nosos, somos libres para opinar e tal, pero bueno, eu teñolle moito aprecio a Santa Miña, teñolle moito aprecio aos santos, para min ningún santo é feo, todo o contrario. Sonará vos, sendo de Compostela, o escultor Gambino e o escultor Ferreiro. Ferreiro era xenro de Gambino, estaba casado coa súa filla, que se chamaba Fermina, e en moitas imaxes da Virxe que hai nas iglesias de Compostela e de arredor, por exemplo, en Iria Flavia, unha das máis famosas, a Virxe de Belén, que é unha imaxe fermosísima, pero Ferreiro, nas esculturas da Virxe que lles encargaban os cregos de Compostela para as iglesias ou de outros lugares, representou o rostro da súa propia muller, de Fermina. Realmente a Virxe de Belén, por exemplo, e outras imaxes da Virxe que hai en iglesias de Compostela, é o rostro da súa muller, de Fermina. E eu imagino que naquela época aquelo causou o mismo revuelo que pode estar causando agora Santa Miña. E, sin embargo, nadie dubida de que un dos grandes escultores compostelás son Gambino e Ferreiro, que eran o pai e o esposo de Fermina. Pois, padre, graciñas por atendernos, por esta explicación que penso que vai chegar a moitos oídos. Moitas gracias. Que teñades un bo día, hoxe xa no segundo día de romería de Santa Miña. E un saúdo a todos os ointes e devotos desta santa.